o acoso e a violencia nas empresas é responsabilidade da patronal e que a CIGA imos estar vixiantes para que nunca máis en ninguna empresa se violen os dereitos das mulleres. O 25 de novembro as mulleres da CIGA viñémonos manifestar diante da sede da patronal para explicarlle alto e claro que non imos consentir máis violencias machistas nas empresas, que imos ser exixentes, que non imos dar marcha atrás e que é responsabilidade da patronal que sucedan estas cousas. A última disposición da OIT sobre violencia no traballo recolle explícitamente as agresións por motivo de xénero. Entón, imos pedir a súa aplicación, imos ser tallantes e non hai volta atrás. Estamos no século XXI e non podemos consentir xa máis violencias contra as mulleres.